Pontevedra continúa avanzando nos preparativos da Placemaking Week Europe, o Congreso Internacional de Urbanismo que se vai celebrar na cidade a partir do 27 de setembro. O Concello quere darlle aínda unha maior proxección facendo a súa presentación nun evento en Madrid. Será o vindeiro 7 de xullo no Museo Reina Sofía. Como queremos que sexa un evento, ademais, que sea unha promoción da cidade, pero tamén de Galiza, e nos interesa que veña moita xente, pois este día 7 vamos a facer unha presentación no Reina Sofía, ás 8 da tarde, non? Vai a ser, e porque creemos que ten unha trascendencia maior que facer unha roda de prensa en Pontevedra, obviamente, e iso vai a animar a xente a vir, non? E xente vai vir porque agárdase a visita de 400 expertos chegados na súa meirande parte de Europa, aínda que tamén de América e África. Esta mañá, membros do goberno local mantiveron un encontro con empresas e organismos que van patrocinar o Congreso, un xeito tamén de amosar a dinámica empresarial da cidade. A intención de todo isto, converter a Placemaking Week nun escaparate do talento empresarial da nosa cidade e tamén un exemplo de políticas públicas a disposición dos veciños e das veciñas para facer cidades mellores. Ademais, os patrocinadores tamén terán algo que dicir durante a Placemaking Week Europe. O seu programa incluirá tamén algunha das súas propostas. A cambio, nos integraremos algunha das propostas das empresas dentro da programación da Placemaking Week, como, por exemplo, obradoiros de economía circular e como contribuir dende o empresariado local o crecemento e a transformación urbana dunha cidade. A Placemaking converterá a Pontevedra nunha referencia internacional no debate sobre o modelo urbano das cidades do presente e do futuro.